Boedo MVP. Pero absoluto. O día seguinte, claro, é que nós fomos pronto, pero mandaros uns vídeos polo grupo. É que Boe leva 3 días sin acostar. É que literalmente non se acostou en 3 días. Hostia. Dice que está fresquísimo. ¡Queremos un ascenso! Os da manifestación estaban flipando. O sea, gritaban que ascender como os das a Rihanna. Impensable, pero bueno, moi felices, a verdad. A idea era que pasara, pero a idea era todo o mundo de que pase. Convencímolo de últimas e tal. Dixo meu pai, veña que é o último ano que despois vas te arrepentir, que tes 29 anos despois cando non podes xogar, pode ser un ano moi bonito, a ver si damos ao salto e tal. E ao final convencímolo e, bueno, pois mira, sonou a flauta. Imagínate que non chegas a xogar este ano, que... Sí, arrepentiríame seguramente. Ves? Pero tamén che digo que supón un esforzo moi grande, Anxo, porque ter guardia venres, xogar o sábado, facer o pase de plantas, sair ás 2, 3 do hospital e comer un sándwich e ir xogar. Nada, imposible. Que pena, macho. Unha ficha falsa, que total parecense, joder. Un día que non poida Jaco, que vaya Queco e xa está, joder. Mete fantasía, eu deixo,